Igual había unha vivencia da festa tremenda e tan pronto eso pasou a mans do Concello, eso diluxe, e entón hoxe en día vemos de espectadores puramente. Co tecido asociativo que hai en Moraña e tamén co tecido das peñas que hai, non só xa somos 170 persoas este ano, por exemplo, pois dá un pouco de mágoa que non poidamos participar un poquinho máis. Por exemplo, este ano temos a actuación de Merchi, e a ver, habrá quen lle guste, que aínda que non está ahora no seu punto máis alto, habrá quen siga admirando, as que nos sigan mirando. O tópico de sempre, o de fora é mellor que o de dentro, e custanos moito menos pagarlle 20.000 euros a unha estrela de salida da televisión. O argentino di que todo animal que camiña pode ir ao asador.